Ben, bo día, obrigada por asistirdes ao acto que o Concello de Santiago realiza cada 25 de novembro, xustamente para manifestar o seu rexeitamento, a súa repulsa, a súa condena contra a violencia exercida contra as mulleres. Vimos xustamente de aínda ter que guardar un minuto de silencio polo último feminicidio no Estado español, unha muller de Sevilla, de Estepa moi concretamente, e aí estamos con casos aos que ademais se suceden tamén non só os feminicidios, senón tamén casos de agresións sexuais e casos de intento, moitos casos de intento que finalmente non acaban sendo feminicidios. Realmente é unha terrible cifra, unha terrible porcentaxe a de mulleres que continúan sendo víctimas da violencia machista, e algo que hoxe queremos denunciar. Para facelo contamos e agradecémoslo con alumnos e alumnas do Instituto Eduardo Pondal, acompañadas a súa profesora de oratoria, Mariña Pérez Rey, que nos acompaña. Agradecemos a ela e ao centro a súa participación nestes actos, como tamén vos agradecemos as persoas que estades aquí, colectivos de mulleres, colectivos feministas, persoal tamén do propio Concello de Santiago, que vos acheguedes a sumarnos todo o mundo a dicir máis unha vez non a violencia machista. Imos facelo coa declaración institucional, nunha declaración institucional que foi aprobada polo conxunto de forzas que compoñen a Corporación Municipal. Imos dar lectura a esa declaración e despois dela o alumnado do Instituto Eduardo Pondal vai nos ler uns textos xustamente relacionados tamén co tema da violencia de xénero. Imos dar comezo logo ao acto. Declaración institucional polo 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia, Día Internacional pola Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Outro ano máis conmemoramos o 25 de novembro como Día Internacional pola Eliminación da Violencia contra as Mulleres, unha data que pon o foco na maior expresión da desigualdade para as mulleres e que nos recorda que seguen sendo necesarios todos os recursos e esforzos para construir unha sociedade igualitaria, na que os dereitos das mulleres estean garantidos e onde erradiquemos dunha vez por todas a violencia machista. A pesar de moitos avances e conquistas feitos ao longo do tempo da man do movemento feminista, este 2024 é un ano que sentimos que nos debera facer parar como sociedade, reflexionar sobre a orientación e a eficacia das políticas a prol da igualdade e contra a violencia machista, e deseñar novos camiños na definición das políticas públicas que teñen como objetivo rematar coa discriminación, a desigualdade e a violencia contra as mulleres. Urxe intensificar os traballos na prevención da violencia machista que ten no feminicidio a súa máxima expresión. É preciso concentrar esforzos na educación e na eliminación dos micromachismos para non volver ter que sair ás rúas para denunciar un asesinato machista máis. Este ano en Galicia contamos 4 feminicidios. En marzo, o de Andrea Iturria Lave, de 25 anos. En agosto, o de Mercedes Ríos Muñiz, de 74 anos. En outubro, o de Fadoua Acar, de 46 anos. En novembro, o de Estela Blach Silva, de 36 anos. 4 nomes que acrecentan o cómputo de mulleres asasinadas en Galicia desde o inicio das estatísticas no ano 2003 ata máis de 70. Son datos desoladores, que nos deixan unha media de máis de 4 mulleres asasinadas por violencia machista nos últimos 21 anos, que suman 1.282 vítimas no conxunto do Estado español desde o 1 de xaneiro de 2003. Ante esta realidade, é necesario que todos os niveis da administración nos comprometamos a deixar as palabras e os xestos a un lado para facer que as políticas a prol da igualdade e contra a violencia de xénero se convertan nunha prioridade de acción no deseño das políticas e nos recursos persoais, dotacionais e económicos
que dedicamos a este labor. É tamén necesario que todas as persoas asumamos un rol activo na concienciación e na actuación fronte á violencia machista, porque só posicionándonos con contundencia seremos capaces de erradicala. Estáse desenvolvendo en Francia un dos xuizos relacionados coa violencia sexual de maior repercusión mediática dos últimos tempos, debido, en grande medida, a que Gisèle Pelicot renunciou ao seu dereito á privacidade para que o que fora a súa parella, quen a drogou e a violou, e outros 50 varóns contactados por Dominique Pelicot para violala estando inconsciente, sexan xulgados nun proceso público. O valente paso adiante de Gisèle Pelicot necesario para ela e para todas as mulleres que sofren violencia, mas non o poden dar, pon o foco na necesidade de non poñerse de perfil fronte á violencia machista. Ningún dos 50 acusados denunciou, mas tampouco o fixeron outros que rexeitaron participar. Preguntémonos, que tería pasado se un deles contactase a policía ante a oferta de Pelicot? Que pasaría se rachasen ese pacto de silencio non escrito que tolera, enmascara e permite a violencia contra as mulleres? A realidade que enfrontamos nesta sociedade patriarcal é que o silencio e a inacción fronte á violencia machista non fan máis que contribuir a perpetuar un sistema de desigualdade que se basea na opresión das mulleres. Mais fronte a esta realidade, todas as persoas temos o poder de actuar, de tomar posición e de renunciar a ser cómplices dun sistema social que se sustenta na violencia contra as mulleres. Neste 25 de novembro temos a oportunidade de facernos oír, de plantarlle cara ao machismo e camiñar cara á construción dunha sociedade libre de violencias machistas. O Concello de Santiago ten o claro compromiso de dedicar os recursos necesarios para traballar a prol da igualdade e pola eliminación da violencia contra as mulleres. Por iso vimos de realizar o persoal do Centro de Información ás Mulleres, estamos a piques de reforzar, o persoal do Centro de Información ás Mulleres estamos a piques de completar o primeiro ciclo de adhesións ao protocolo Troula Segura para abordaxe das violencias sexuais e LGTBI-fóbicas no ocio nocturno e realizaremos unha segunda xuntanza anual da Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero. E seguiremos camiñando para que Santiago sexa un concello libre de violencias machistas. Por todo isto, a Corporación Municipal manifesta o apoio ás accións e mobilizacións convocadas polo movemento feminista compostelán e galego neste 25 de novembro, reiterar o compromiso do Concello de Santiago co Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, entendendo o noso papel de administración local como o primeiro punto de acceso, de apoio e asesoramento para as mulleres vítimas de violencia machista e as súas familias. Impulsar a coordinación do traballo preventivo e de intervención fronte á violencia machista a través da Mesa Local de Coordinación Institucional fronte á Violencia de Xénero. Incorporar a perspectiva de xénero e a protección das vítimas de violencia machista a todos os niveis de acción deste Concello. Destinar, cando menos, o 1% do orzamento municipal á prevención da violencia machista e á prestación de servizos de atención ás vítimas. Instar a Xunta de Galicia a incrementar o orzamento destinado aos centros de información ás mulleres para baixar as ratios e garantir o desenvolvemento de traballo preventivo e de intervención. E continuar a desenvolver campañas a prol da igualdade e pola eliminación da violencia contra as mulleres. Santiago de Compostela, 25 de novembro de 2024. Ten a palabra a continuación o alumnado do Instituto Eduardo Pondal, con el a voz tamén das xeracións máis novas que tamén están neste compromiso contra a violencia de xénero. Cando queirades. Racha co silencio. O 25 de novembro é o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. Esta é a data simbólica que nos une fronte ao machismo máis brutal. Levamos anos loitando contra esta lacra e sabemos que moitas mulleres seguen a sufrir malos tratos, tanto no ámbito doméstico como no laboral. Porén,
O obxectivo de acadar a igualdade de xénero é absolutamente incompatible con calqueira tipo de agresión. O maltrato ás mulleres prodúcese a cotío, sexa en forma de discriminación, violencia, vexación, dominio, ameaza, acoso, control ou privación da liberdade. A violencia contra as mulleres e a súa contorna saen no seu paso a diario, semella que aparece a cada pouco con máis crueldade e perversión. A violencia chega a limitar o normal desenvolvemento dunha muller no eido privado, no social e no laboral. Só a educación igualitaria e unha legislación que nos protexa eficazmente freará esta violencia. E iso debemos terlo claro, é unha responsabilidade de todas e de todos. Precisamos liñas de acción que aborden o problema cunha atención especializada ás vítimas, recursos económicos e humanos e proxectos de axuda que melloren a autoestima das mulleres maltratadas. Hoxe, nós queremos ser parte desta exigencia social que ao final nos afecta a homes e mulleres. É prioritario erradicar as condutas machistas como os celos e o control do home cara a muller. O teu móvil é teu, os teus pasos son teus, síguete libre. Racha co silencio. Non normalices o control ni minimices ningunha agresión. Exiximos respeto para todas as mulleres.